¡Otro Filistín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú tamén. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e no remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte,
Cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos. Boas tardes e benvidos á segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto que van a disputar no pabillón de Amalata tanto o Baxi Ferrol, o equipo anfitrión, o equipo departamental, o equipo organizador desta fase final, como o Arsil de Pontevedra. Agora mesmo está facendo a foto da tempada o Baxi Ferrol, posando para os medios gráficos. En breve tenemos tamén xa a presentación dos equipos. Lembremos que na primeira semifinal o Durán Maquinaria Ensino venceu de maneira holgada 84-58 o Celta Zorca Recalvi. Esa espera o rival da final, da gran final, que se disputará o domingo ás 12 da mañán. Imos a coa presentación dos dous clubes, dos dous equipos de hoxe na segunda semifinal. E por
Pois os dos equipos foron presentados xa. Vamos un bocadiño a publicidade e voltamos enseguida. ¡Otro Filistín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Si árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Todo preparado, todo listo xa no pabillón de Amalata para a segunda semifinal entre Baxi Ferrol e Arsil de Pontevedra. Unha semifinal, Cristina, que a priori presenta certa desigualdade. Sí, pero bueno, estou convencida que polos obxectivos que teñen os dous equipos este ano, pois que como vimos na semifinal anterior, que van a querer traballar e amosar as súas armas, non? Son dous equipos que ademais tamén apostan por esa intensidade, por ese traballo atrás. Eu creo que imos ver tamén un bo partido, igual non tanto de emoción no resultado, que esperemos que sí, pero de bo baloncesto, de boas xogadoras seguro. Lembremos que o Arsil de Pontevedra foi o vencedor da fase previa que disputaron os equipos de Liga Femenina 2. O equipo pontevedrés que dirixe a eterna Maite Méndez, grandísima adestradora, moitísimos anos dirixindo a nave pontevedresa, venceu tanto a Maristas Coruña como a Mariscos Antón Cortegada. E sabemos os quintetos iniciais. En Ferrol vai salir Virginia Ángela Mataix, Marta Gómez, Mari Calin, Julieta Mungo,
e Andrea Boquete. Nas filas deste Arsil de Pontevedra temos a Carolina Bernardeco, a Nena Traillesca, Margarita Moreira, Cristina Díaz Pache, e nos falta unha xogadora que entendemos que é Andrea Glomasic, da que non todavía vemos o dorsal, pero seguro que vai ser a propia xogadora, a escolta montenegrina. Pero sale Nerea Liste tamén. Nerea Liste completa o quinteto titular de Arsil. Nerea Liste, Nena Traicheski, Carolina Bernardeco, Margarita Moreira e Cristina Díaz Pache. Quinteto grande que presenta o Arsil de Pontevedra, que conta con varias baixas, as iremos comentando ao longo do partido. E todo listo xa no pabillón da Amalata para o comenzo da segunda semifinal da Copa Galicia entre Baxi Ferrol e Arsil de Pontevedra. Mataix xa xoga con Marta Gómez. Boquete, recibe Marta Gómez de 3, non, ela mesma captura o rebote, tiro fácil de 2, e a segunda sí. Primeira canasta de Baxi Ferrol, o equipo local, o equipo anfitrión desta 34ª edición da Copa Galicia. Se hubo un despiste na primeira xogada, un despiste importante de Margarita que deixou soa, e agora contraataque moi cómodo, non, por parte do Baxi. Chegada do tráiler, chegada de Marín Calin, a ex de Benvibre. En outro lado xa Margarita Moreira dá resposta rápida para o Arsil de Pontevedra, que o non terse que nada que xogarse, vai xogar moi alegre, seguramente. Sí, seguramente, pero estamos vendo de momento despiste máis despiste, non? Nun lado da cancha e logo no outro, non? Teñen que empezar a sentarse os dous equipos. E agora, bueno, ahora sí vimos unha boa xogada, non entrou. Intentou no Calin, non podiu ser, e agora foi Nena Traichesca a Macedonia, que topouse co defensa dura do Ferrol. Boquete, van de Sit Bombita de Andrea Boquete da Argentina, outra xogadora que con Julieta Mungo está de volta aquí a cidade de Ferrol. Xogara hai dúas tempadas, acadara o ascenso na fase final disputada en Leganés, pero a tempada pasada xogaron as dúas nas filas de Raca Granada. Que se na anterior semifinal estábamos a falar de equipos moi renovados, neste caso no Arsil tamén podemos falar no Baxi Ferrol tamén podemos falar, non? Son 7 os fichaxes que fixo este verán, e tamén, bueno, pues tamén imos ver ese complemento, non? En que momento vai, en que fase vai. Ollamos antes a algunha xogadora histórica do Baxi Ferrol na grada, Patricia Cabrera, retirada, capitana do ano pasado do conxunto ferrolano. Esgótase o tempo. E sobre a bocina o intentou Mungo, rebote de Mataix, a ex de Ozono Global Jairis. Penetra canasta Mataix e consigue sacar a falta persoal en Arsil. Primeira falta persoal de Traichesca. Disfrutará de 2 tiros libres Ángela Mataix. Vemos un Baxi Ferrol, ¿no? Que este ano despois do descenso da pasada temporada, pues intentará volver a estar aí, ademais coincidendo co 25 aniversario do clube, cunha masa social que estamos convencidos de que seguirá aí apoiando, con máis de 1000 socios, e que, bueno, que vai contar con toda a garantía, ¿no? Tanto por parte de Lino López desde os banquillos para conseguilo de novo. Canastón de Carolina Bernardeco, a portuguesa. Vaya bombita que conseguiu sacar a xogadora lusa. 8-4, 2 contra 1 da defensa do Arsil, tamén moi valente nesas accións de xogo. Xoga Mungo, a punto de cortar Cristina Díaz Pache. O balón chegou finalmente a Ángela Mataix. Lanza de 2, dentro. 2 puntos máis para o Baxi. 10-4. Balón longo que recibe Moreira, non, rebote de Nerea Liste a santiaguesa. Comeza de novo o xogo máis estático
o conxunto pontevedrés. Bernardeco penetra a canasta e 2+1 que consigue sacar a xogadora portuguesa. Unha moi boa acción, non? Desas de que hai que continuar, hai que intentar estar hasta o final, ainda que che fagan falta, non? Un claro exemplo, non? 4 puntos xa para Carolina Bernardeco. Disfrutará dun lanzamento libre adicional que convirte 17. Igualdade por lado agora no Coliseo Ferrolán. Mataix diante de la Nerea Liste. Marca a Mungo que se movan as súas compañeiras. Sae do bloqueo Gómez, lanza de 3 Marta Gómez, non, rebotea. Está a traballar moi ben o Arsil as primeiras defensas, sen embargo nas últimas axudas, nos últimos movimentos do balón do base, cando ten máis problemas, cando dá máis opción ao rival ferrolano. Rebote ofensivo de Andrea Boquete e 2 puntos. Balón para Nerea Liste. Bernardeco diante de la Matais. Pedía balón Moreira, non a mirou. Triple de Bernardeco que airball, non tocou aro. O balón xa o ten Baxi Ferrol. A sube Matais. Unha Matais que experta en ascensos, non? O sea, conseguiu con 2 equipos, o ano pasado conseguiu co Jaires Murciano, a ver se lle dá sorte tamén o Ferrol, non? Para o Baxi Ferrol para volver a conseguilo. Un Baxi Ferrol que quere, como antes dixeches, no tempado 25 aniversario do clube, lograr un ascenso despois da pasada tempada en Liga Femenina Endesa, que non acadou os obxectivos. Cambios entre Andrea Glomasic, escolta montenegrina, retirase Margarita Moreira nas filas de Arsil de Pontevedra. Glomasic é unha das 4 novidades, non? Deste Arsil. Unha por posto, foi as fichaxes que fixo o equipo de Pontevedra este verán. Hai que ter en conta que tamén ten as baixas de momento de 2 xogadoras moi importantes nos esquemas de Maite Méndez, como son María Lago e Carla Fernández. A primeira lesionouse no tendón de Aquiles na fase de ascenso, precisamente en abril, cando o equipo quedou tan preto de conseguir ese ascenso, pero al final non pudo ser, na fase que se disputou en Melilla. E tamén de Carla Fernández, non? Que rompeu o ligamento cruzado o pasado ano en xaneiro, pero parece ser que Carla se está empezando a entrar en dinámica e seguro que vemos pronto na pista tamén. Asollamos moito este verán nas redes sociais, traballando moitísimo a súa posta a punto despois deses 2 percances que tiveron as tan importantes xogadoras que son ADN arsiliano totalmente, xogadoras que levan toda a vida en Arsil xogando en Liga 2. Na mentres estábamos falando desta situación de Carla e María Lago, intercambio de triples no partido. Sí, está moi interesante. Estamos vendo un gran partido, non? Con bo traballo atrás, con valentía diante, non? Estamos vendo que os equipos están apostando por ese xogo tamén rápido. A acción de Pontevedra consideraron de 2 puntos os colexiados, que son máis 6, a distancia agora mesmo para o Baxi Ferrol. Canasta de baixo do aro, fácil de Mungo, e outro contraataque. Está sacando moito froito a estas accións de xogo o conxunto pontevedrés, unha das sinais da dirección de Maite Méndez, que sempre sorprende con determinadas accións de xogo neste partido cos contraataques. Vai obrigar a estar moi atento Baxi, non? Nesas accións, nese balance defensivo, se quere conseguir frealo. Teñen que saber que ese é o ADN do Arsil precisamente. Ese, entre oitos, é a loita, porque é un equipo que, aínda que este 20 abaixo, sempre volve a estar a 10, unha constante deste equipo que nunca baixa os brazos o conxunto de Arsil de Pontevedra. Penetra Boquete, cortou a defensa capitalina do Pontevedra. Moi boa zona de Cristina Díaz Pache nesa defensa, sempre cos brazos levantados, non? Por se hai a opción de cortar o balón como foi agora. Bernardeco co balón diante de la Mungo. Poisochan, a base portuguesa. Contraataque de Baxi, se frena Marta Gómez de 3, non, rebote longo para Mungo. Marta Gómez outra vez de 3, tampouco.
unha xogadora auténticamente especialista. Marta Gómez o ano pasado en Zamora estaba con moi bons porcentaxes de acerto. Sí, un 44%, nada máis e nada menos de acerto desde a liña de 3 puntos, non? Tivo moi bo promedio, salí en Zamora, uns 28 minutos, 28 partidos xogados, bueno, pues unha xogadora importante, non, na Liga Challenge. Especialista no lanzamento de 3, se conta coa confianza total de Lino López, porque no seu propio rebote colleu e volveu ela mesma a lanzar. Hai cambios nas filas de Ferrol, entra Patricia Soler, entra tamén Claudia Soriano e entra a americana Jenna Allen. Cuarta temporada de Jenna Allen xa en Ferrol. Sí, a renovación de Jenna Allen eu creo que é un paso moi importante para o propio Baxi Ferrol, non? Contar con esta xogadora bueno, referente, non? Tanto por calidade como por versatilidade. Esgotábase o tempo de ataque de Arsil de Pontevedra e o tiro forzado de Nerea Liste foise polo a liña de fondo. Manda xogada Cristina Soriano, outra xogadora que estivo a tempada pasada en Estados Unidos. Canastón de Cristina Soriano, punto número 19. Alta productividade en tareas de anotación do conxunto de Baxi Ferrol. Roba Cristina Soriano e ela mesma remata a xogada. Estás a falar ti de Claudia Soriano, precisamente na súa etapa en Estados Unidos destacou por eso, por recuperacións e polas asistencias, non? Foron as dúas facetas do xogo onde máis acentuou a súa calidade Soriano. Filla de galegos, a súa nai de Lugo, outro día en Rianxo tiña visitas familiares, un partido amistoso amigable que xogou contra o Celta Zorca Recalvi. Balón que intentaba Patricia Soler, outra xogadora que miramos este verán xogando 3x3 tamén no Marisquiño en Vigo. Foise por liña de fondo. Campeona de Europa, sub-20 tamén. Bo dato. 2 contra 1 tamén da defensa de Ferrol por momentos. Balón para Miriam García, que hai pouco entrou no xogo. A xogadora villagarciana. Boa penetración a canasta de Andrea Glomasic. Sacou 2 lanzamentos libres para o conxunto pontevedrés, o representante da Liga Feminina 2 nesta fase final da Copa Galicia de baloncesto feminino que estamos a desfrutar en Ferrol no pabillón de Amalata. Primeiro dentro. Andrea é unha xogadora moi explosiva, unha xogadora que aporta moito tamén en puntos, con 10,4 na pasada temporada. Unha xogadora que, como vimos, que marcou moi ben os pasos de entrada, pero encontrouse aí coa defensa de 3 rivais, non, do Baxi. Este ano os reforzos de Pontevedra, por esa circunstancia das lesións, foron máis xogadoras exteriores, como Glomasic, como Francesca, como Bernardeco. Estamos a espera de que chegue a súa pivot, a súa referencia interior, Heather Foster, terceira tempada, que vai xogar a estadounidense nas filas de Ferrol, pero que todavía, como sempre, verán difícil de visados, sí, papéis e burocracias varias. Triple de Miriam García, non, rebote de Mungo, costa a costa da xogadora argentina, xoga con Ángela Matais, que marca a xogada, e voltan os 24 segundos longos. O chan a xogadora pontevedresa, con Jenna Allen a punto de roubar. 7 segundos no reloxo de posesión, máis cambios. Volve Margarita Moreira, sustitúe a capitana, a Cristina Díaz Pache, outra lenda do Arsil, moitísimos anos xogando na Liga 2. O ano pasado, bueno, a non conseguir o ascenso, verse tan cerca, bueno, pues non conseguilo foi, bueno, deixou un sabor amargo, non? No Arsil, creo que apuntalaron eses, bueno, posicións que crían que lles facían falta, e seguramente que a experiencia gañada por parte das xogadoras bueno, pues nesa fase de Melilla, pues virá moi ben deste ano para volver a conseguilo, aunque sabemos que é unha liga moi longa e, bueno, pues mentalmente, físicamente tamén moi exigente para este tipo de xogadoras. Moitas delas pues teñen que compasinar con estudios ou mesmo con traballo, pois o que é o baloncesto.
Tapón de Nerea Liste sobre Patricia Soler. Nas filas de Ferrol entraron en xogo Irene Gari, a capitana, Jessica Fekir, a exxogadora do Celta, canadiense con pasaporte haitiano. E xa temos un quinteto distinto e esa tamén unha das sinais de identidade do equipo do Baxi Ferrol, que ten un fondo de banquillo como a ningún equipo en Liga Femenina Challenge. Un fondo de banquillo e un fondo de versatilidade, non? Porque moitas veces intentas posicionar no que é na pista as xogadoras do Baxi e costa tes traballo, non? Menos hai, igual, bueno, as pivos un pouco están máis localizadas, pero as demais case todas poden facer tanto de bases como de escoltas, como, non? Facer moverse por todas as posicións exteriores do campo. Falta persoal de Margarita Moreira na acción de xogo de Irene Gari. Son Irene Gari que estamos a falar do Baxi, que son moitas xogadoras as que traballan e as que estudian ao mesmo tempo que son a baloncesto. Pois Irene Gari tamén traballa, non? Fai marketing digital, traballa para unha empresa de digitalización de datos de NBN23. Bueno, é un exemplo tamén de que se poden facer moitas cousas a veces e facelas ben as dúas. Irene Gari, que é a súa terceira tempada, xa acabou 2 ascensos co Valencia Basket, sendo capitana, sendo exemplo da canteira de Valencia Basket no ano 2019 e 18, perdón, co Baxi Ferrol, xa na súa primeira experiencia. E outra medallista de plata non europeo sub-20. Aquí choven as medallas, Hai moito metal en xogo. A punto de finalizarse o primeiro cuarto, era Andrea Globasic a que fora de tempo convirte o lanzamento de 3 e nos vamos durante uns minutiños, un bocadiño. Final do primeiro cuarto, Baxi Ferrol 21, Arsil 12. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Ferrol. Estamos de volta na segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto, 34ª edición, buscando un herdeiro para o trono que ten agora mesmo Vicente o Baxi Ferrol como campeón. Posibilidade de renovar o título, Cristina. Sí, de renovar e de igual pues, comezar esa racha que se ativo hai anos, non, de 4 vitorias consecutivas na Copa. De momento non está tendo tan fácil, non? Hai unha diferencia de 9 puntos, pero estamos vendo un partido moi dinámico, moi rápido, o primeiro cuarto tamén. O Arsil está plantando batalla. Un Arsil que xa ten a pelota en xogo. Cristina Díaz, interior, con Nena Trajčevska,
estivo moi lista a xogadora Macedonia para enviar o lanzamento aos pés da xogadora defensora e salvar a posesión. Margarita Moreira finta o lanzamento de tiro. De novo o balón para Glomasic con Chachesca, rotación exterior, esgótase de novo o tiro. Margarita Moreira rebañando o rebote ofensivo e canasta de Margarita Moreira. Estando no momento xusto no lugar adecuado, como se soe dicir, non? Sempre atenta ao rebote. Conseguiu instinto que se teñen as xogadoras para situarse no lugar correcto. Pois sí. Cristina Soriano de 3, non, rebote Fekir. Abre para Irene Gari. Con Patricia Soler, dende fora, tampouco, rebote Miriam García, colla marcha directa, e detén o ataque, Pontevedrés a punto de perder. Loita, salto entre dous, e a flecha sinala que vai ser o Baxi. De momento ningún dos dous equipos teñen moita sorte, no que o moito acerto no tiro de 3 puntos, non? No primeiro cuarto un de 6 para o Baxi e un de 4 para o Brasil. Non están a ter a sorte que tivo o Ensino na primeira semifinal. A eficacia. A puntería do Ensino, que prácticamente rachou o partido na primeira metade, e a segunda foi un sumar minutos ata que chegara ao final, máis 26. De novo Patricia Soler dende fora, non, rebote de Fekir, intenta fabricarse o lanzamento, tampouco. Moito desatino nestes momentos no lanzamento, despois dun primeiro cuarto cun Baxi en 72% un tiro de 2. Pero agora mesmo non están na mesma sintonía neste arranque do segundo cuarto. A puiques de perder Miriam García, recupera a Cristina Soriano, que mira a Allen con Fekir, conexión rápida, pero estivo moi atenta a defensa de Pontevedra para non facilitar a acción da canadiense. Dúas defensas moi agresivas, tanto non para un como nas axudas, non? Están facendo incluso 2 para 1 cada xogadora recibe o balón. Estamos vendo un bo baloncesto, un bo traballo atrás. Boa acción de fondo do Baxi Ferrol dirixido por Lino López. Acción táctica, recibiu Jenna Allen. Cando hai cambios, trocos no Baxi, entra na pista a Serbia, outra xogadora xoven, Nemena Dimitrijevic, base pequena, de pouca estatura, pero que eu o decía a un compañeiro do clube o outro día, unha base cando estranxeira 1,60 ten que ter moito talento para estar xogando, porque polo físico dende logo non é. Unha xogadora, bueno, desde o propio Lino na pretemporada comentou que era moi inteligente tácticamente, que sempre destacaba por buscar esa mellor opción, e seguro que foi iso e outras moitas cosas que viu o Baxi para fichala. Presión en toda a pista de Baxi Ferrol, estivo a piques de roubar, pero finalmente o que sumou foi unha nova falta persoal de Jenna Allen, primeira da xogadora estadounidense, que superou unha grave lesión. Sí, unha rotura de tendón de Aquiles, unha larga e dura recuperación, tivo que operarse incluso en Estados Unidos. Están dende o clube, ela mesma pois están moi confiados en que esta é a súa temporada, non? Unha xogadora que amosou compromiso co clube ao desboitar ofertas máis importantes económicamente. Ademais unha responsabilidade recíproca, non? Sí. Porque realmente o clube tamén apostou por ela tras unha grave lesión. É algo do que nos congratulamos, que os clubes apoien as xogadoras despois de que teñan as graves lesións como tiveron, neste caso estamos falando de Jenna Allen, e que Ferrol cos ocios pechados renovou un ano máis e agora está disfrutando de novo de todo o saber desta grandísima xogadora. Rebote de Irene Garí, 2 puntos máis para o equipo anfitrión, que xa rompe a racha dos 10 puntos. Moitas dificultades en Arsil para pasar o campo e falta persoal na presión. Vimos unha defensa en zona por parte do Arsil, que sen embargo non soubo pechar ben o rebote, e aí a facilidade do Ferrol, non? Continuas rotacións tamén de Lino López no mando das operacións do conxunto local hoxe,
Entrou de novo Kalin en pista. Entrou tamén Boquete. Bonita pelexa entre Margarita Moreira e Andrea Boquete por gañar a posición na interior. Finalmente o balón para no exterior para Margarita Moreira. Escótase de novo a posesión. Taichevska, Nena Taichevska, a Macedonia, que consigue os 2 puntos cunha extraordinaria puntería porque o tempo se esgotaba, ademais. Sí, pero Nena ten esa facilidade para o tiro. Como a ten esta grandísima xogadora tamén, Jessica Fekir. 2 puntos novos para o Baxi Ferrol, que ten un auténtico arsenal tanto interior como exterior para esta nova tempada en Liga Challenge. Estivo moi valente Nena Taichevska. Estamos vendo detalliños moi interesantes desta xogadora unha 3, está xogando así unha 3 polo corpo. Unha xogadora que, bueno, que tivo tamén as súas opcións noutros clubes, pero que considerou que a opción do Arsil é a súa mellor para crecer ela, bueno, para facer crecer o clube, que o que esos obxectivos comuns son os que fan crecer bueno, pues baloncestísticamente as xogadoras. Seguro que vai dar moito o equipo de Maite. Triple cambio no Arsil, entra por primeira vez no partido a canteirana Aldara Vázquez. Tamén toda a vida no clube de Arsil, xogando moitos minutos no Arsil Mafari en Primeira Nacional, complementando o primeiro equipo cando hai triple de Nevena Dimitrijevic. Xa son 30 os puntos de Baxi Ferrol, segundo triple do partido do conxunto departamental. Bernardeco amasando o bote, asiste no interior a Nerea Liste, dubidou Nerea Liste, pero conseguiu sacar a falta persoal de Julieta Mungo. Nerea foi con valentía aí a polo tiro, unhas cualidades que sabimos no Rosalía de Santiago na súa etapa co equipo en Liga Femenina 2. Non reúe o corpo a corpo. A tempada pasada xa xogou en Arsil, a súa segunda temporada completa no conxunto de Pontevedra, pero xa empeza a ser unha xogadora con acumulación de minutos en Liga 2 tras a súa experiencia con Rosalía, club do que pertence, procede da canteira. Convertidos os 2 tiros libres por parte de Nerea Liste. Segue aí, segue a dar guerra, segue con esos 11 puntos de distancia, pero bueno, non se rompe partido. Fekir de 3, non, rebote, Bernardeco, xoga. Bernardeco de trate internacional co seu país, coa selección portuguesa. E tamén entrou na pista co dorsal 22, Mara Abreu, unha xoven xogadora do conxunto pontevedrés. Interior, Nerea Liste, 1 contra 1 ante Boquete, consigue levantarlo e consigue anotar. Incluso vemos a Laura Piñeiro casi como que dando explicacións a Andrea Boquete coa mirada, ¿no? de que fixeches falta. Pero Nerea é desas xogadoras, unha forza da natureza, moi valente, se te digo, no corpo a corpo. Ese tipo de canastas vamos a velas moito. Foi moi gráfico o sexto da árbitro Laura Piñeiro dicindo que foi falta Andrea Boquete, sen dicirlle palabras, non, nese sentido. Tiro libre de Nerea Liste, convertido, Arsil, o que decíamos, non vai tirar a toalla en ningún momento do partido. Un rival moi incómodo, un desos enemigos que nunca se van. Unha das sinais de identidade do equipo que dirixe Maite Méndez. Rebote ofensivo claro. Está a costar, por aí están indo algúns puntos o Arsil. Está traballando ben en defensa, compaxinando esa defensa de zona con 1 por 1, pero se non pecha o rebote vai ter dificultades. O balón se foi pola liña de fondo, 4,7 segundos de esporá o Baxi para intentar facer algo nesta xogada. Veremos que se sae do bloqueo e cortou moi atenta Mara Abreu, contraataque do Arsil.
Bernardeco. Lanza de 3. Non. Rebote Calin. En a pelexa polo rebote. Falta de Ferrol. Novas falta que consigue sacar Nerea Liste. E como están en bonus dos tiros libres, está producindo moitísimo Nerea. Sí, está aí traballando, loitando, e, bueno, pues conseguindo frutos, non? A santiaguesa que está na liña dos tiros libres para intentar convertilo primeiro dentro. Sigue reducindo o parcial, elevase xa agora mesmo a 6-0 para o Arsil. Son 7 puntos tan só agora de diferencia. Poden quedar en 6. Se vuelve a acertar Nerea. Sí. Reduce a 6 ao Arsil. Dimitrijevic. Se queda soa no lanzamento de 3. Triple. Lle deu al dar a Vázquez un metro. Non perdonou. Tiña que saber lo que é o segundo triple que anota. A xogadora serbia nada no 2000, 22 anos. Bernardeco xoga con Taicheska. Cambios defensivos no Arsi, do Ferrol, perdón, curtou porque meteu un mungo a Mao. Exterior para Fekir de 3. Novo triple, segundo triple consecutivo do Baxi Ferrol. Triple de Fekir. Despois de 2 triples consecutivos, o tempo morto que pide Maite Méndez, 36-24. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. ...36-24, vence provisionalmente o conxunto do Baxi Ferrol ao equipo que ven nas súas xanelas dos seus computadoras, nas súas pantallas, dos seus televisores, o Arsil de Pontevedra na segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto. Nos estamos a pasarlo moi ben, estamos a divertirnos moito con este ritmo de partido, Cristina. Sí, está sendo un ritmo moi alto, está a correr moito o reloxo, a correr moito balón nas mans das xogadoras. Estamos vendo pues, que esa calidade, non? Tamén do Baxi Ferrol, que é o mínimo que lle dá a unha defensa moi intensa do Arsil, pues, ten a oportunidade como os dos últimos triples que vemos, pero que lle está, bueno, pues que non lle está poñendo as cousas fáciles, non? Ves esa diferencia de categoría. Porque lembremos o Baxi Ferrol xogará a tempada que ven en Liga Femenina Challenge despois de xogar a tempada pasada na Liga Femenina Andesa, e o Arsil de Pontevedra dende a Liga Femenina 2 tratará de acadar ese ascenso, ese ansiado ascenso tamén a Liga Femenina Challenge. Nerea Liste de novo, abaixo, non, rebote de Marta Gómez, ao sube Dimitrijevic, frena o ataque, balón para Kalin, xoga de novo con Dimitrijevic, bloquea Kalin, invierte o balón de lado, recibe Mungo, circula o balón o Ferrol, pero sen acercarse, nen conseguir boas posicións de lanzamento. Finalmente Mungo a que toma a decisión individual de cortar a canastra, canastra de Julieta Mungo, punto 38. Loita. Sinalan os colexiados, frecha para Ferrol. Entra Cristina Soriano, vaise Jessica Fekir.
Estamos vendo que a finlandesa Marian Karin ten problemas, non, para preparar a Nerea. Balón para Arsil, Bernardeco, no, rebote, a pintuo estivo Mara Abreu de capturalo, pero finalmente foise pola liña de fondo, perdón. Outro cambio, vaise Mara Abreu, bons minutos desta xogadora xoven tamén do conxunto pontevedrés, que está disputando a semifinal da Copa tras acadar o triunfo na fase definitiva da Liga Femenina 2, na fase galega. Falta persoal de Cristina Soriano, serán tiros, porque o Baxi Ferrol está en bonus. Baxi Ferrol acumulou moitas faltas nesa defensa dentro da pintura, está agora a pagar, non? Ainda quedan case 3 minutos deste segundo cuarto. E se estamos indo a liña de tiros libres, non? Aí por aí pode ter as súas opcións tamén o Arsil de reducir distancias. Son os riscos, non, que se asumen cando se fan estes plantexamentos tan agresivos en defensa, pero tamén eso, son riscos que se asumen. Hai días que están moi ben, robas moitos balóns, outros días pues entras en bonus moi pronto no segundo período neste caso. Tiros libres convertidos por Bernardeco. A xogadora portuguesa de 3, Dimitrijevic, e o terceiro triple xa de Nevenja Dimitrijevic. E falábamos dela, de sendo pequeno que era, tiña que ter moito talento e un destes... Preguntábamos que tiña, non? Que viu nela, pues, lindo para traer ata Ferrol, pues estamos a ver, non? Non tardamos moito. O lanzamento de 3 é unha das súas virtudes. Que estén atentos aos adestradores da Liga Femenina Challenge, porque a esta xogadora non lle podes deixar o mínimo espacio, porque lanza con moita puntería. Bernardeco vai ter o bloqueo de Margarita Moreira. A pedía Moreira, non a vira a súa compañeira. Trapseska remonta a línea de fondo. Está pechando moi ben a línea de fondo. Está pechando moi ben o Baxi Ferrol a liña de fondo para evitar esas penetracións que fan moito dano. Cando miramos nas pantallas as dúas lesionadas do Baxi, no? do Arsil, tanto a María Lago como a Carla Fernández. E estamos unha pronta volta ás pistas. Sí, María Lago falaba precisamente esta semana e dicíame que bueno, que non ten prisa, non? Que preferir pouco a pouco, tivo complicacións nesa recuperación. É consciente, non? Que as cousas a veces hai que facelas con pausa para facelas ben. Deixaron as tarefas de recuperación ese gran preparador físico que é Cuco Rodríguez, ex preparador de Betis en Liga CB, o de Rosalía de Santiago tamén. Exactamente, moi coñecido no baloncesto galego e que é un auténtico profesional na recuperación e preparación física. Miramos moito este verán, pois tanto a María como a Carla progresar para voltar a ser xogadoras de baloncesto, que é o que todos queremos delas. Balón para o Baxi Ferrol. O porán xogo Dimitrijevic. Xoga con Soler. Cristina Soriano sai do bloqueo. Dimitrijevic de 3. Esta vez non puido ser, non foi. Esta vez estaba mellor defendida tamén. Non tocou aro nesta ocasión. Bernardeco de 2, tampouco, rebote Soler. Quizás demasiado rápido, non o ataque. Presión de Arsil, falta persoal, que señala Laura Piñeiro, falta personal de Moreira. O Arsil tamén quere aproveitar que non está en bonus, ahora vai entrar agora con esta, para subir un pouco ese nivel defensivo. Non, e ten ademais que dificultar o ataque do Ferrol, non? Se o fai desde a primeira liña, pois ten moito gañado xa. Ataque Ferrolán. Patricia Soler, a ex de Baracaldo. E dan un equipo máis. Logo faremos un repaso da súa trayectoria. Mungo, esgótase de novo o ataque. Pasos lle sinalan os colexiados a Argentina. Cando temos tempo morto na pista, restan 1:11 para que finalice
o segundo cuarto, victoria provisional do Baxi Ferrol 41-26. Estamos de volta, resta un 11, 71 segundos para que remate o segundo cuarto da segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino. Estamos divertíndonos, estamos pasándolo ben, mirando a estas mulleres practicando baloncesto. Estou convencida que ademais agora coas indicacións de Maite, pois o Arsil vai facer o último esforzo, non? Para reducir a ventaxa antes do descanso. Porá o balón en xogo Margarita Moreira para o conxunto pontevedrés. Saída rápida do Arsil, asistencia para Nerea Liste, estivo moi ben na asistencia Glomasic, fabulosa a saída deste ataque, campo atrás. Recuperación para Arsil. Que despois do tempo morto, pois dúas accións positivas, que é o mellor que lle pode pasar despois dun tempo morto, 15 abaixo, para as súas opcións no partido, sobre todo para a súa moral, non? Sí, non tengo oportunidade incluso de irse a la renta por debaixo dos 10 puntos, non? Sería moi importante para as súas opcións da... Ui, igual aí o tiro foi un pouco precipitado demais, non? Se esgotaba a posesión no lanzamento de Glomasic. O balón foi un airball total, non tocou aro, pero que a posesión se esgotaba. Por ahora balón en movimento, Cristina Soriano para o Baxi, xoga con Mungo, a sube a base nada en Barcelona, con parentesco galego por parte de Nai. Boa xogada de Ferrol, asistencia de Allen para Patricia Soler, e a sevillana pois que consigue dos lanzamentos triples. Falábamos da trayectoria moi longa de Patricia Soler na Liga 2. Sí, estuve máis nas tres principales categorías do baloncesto español, competiu en primeira co Coquero de Huelva, e como Vestar Estudiantes, na Liga Challenge tamén corre a cana pasada campaña, bueno, tamén estuvo co Claré, co Bahía San Agustí, co Leganés, co Baracalbo en Liga 2. Unha xogadora que tamén estuve na Liga Challenge, unha xogadora, bueno, pues, dunha trayectoria amplia e tamén coa selección, no? Outra campeona de Europa Sub-20, tamén unha xogadora de asidua ao 3x3. E trabuqueime nun dato, non é sevillana, é nacida en Málaga. Sí. Que me perdoen os seus familiares directos porque é andaluza, pero nacida en Málaga. Atención a Mungo, que intentaba de dous, non, rebote de Soriano, tampouco, presa polo rebote, e a terceira consigue Cristina Soriano os 2 puntos. Co rebote de ataque esta vez dando moita ventaxa, no, ao Baxi Ferrol. E logo temos estas cousas que tamén son moi de Arsil de Pontevedra, co reloxo terminándose na posesión do final do partido, eles foron igual ao ataque, sen mirar o reloxo. Conseguiu, neste caso, Nerea Liste, pois sacar unha falta persoal, que tamén é productivo. Ademais todas corren, unha pivo que colleu bueno, medio desprevenida, non, o rival aí abaixo, bueno, pois que sacou rédito da xogada. Nerea que volve ir a liña de tiros libres. Nerea Liste convirte o primeiro. É importante ademais que unha xogadora como ela, que sabe que ve moitas veces a esa liña, que se asegura, non? Segundo lanzamento para a santiaguesa, non,
Pelesa polo rebote, o colle Patricia Soler, restan 4 segundos, Ángela Matais, vai intentar a canasta, lle dá tempo, non lle dá tempo a Mungo. Chegamos ao descanso con victoria por agora provisional de Baxi Ferrol 43, Arsil 29, pero un Arsil que está moi ben no partido. Eu creo que ainda queda partido, eu creo que o partido non se rompeu. Pois veremos o que sucede na prolongación. Lembren, en 15 minutos voltamos de volta na segunda semifinal de Copa Galicia. Baxi Ferrol 43, Arsil 29. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo.
Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. ¡Otro Filistín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Texto de información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Texto de información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto.
Estamos de volta no pabillón municipal de Amalata. Estamos vivindo a segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino entre o Baxi Ferrol e Arsil de Pontevedra. Cristina, que destacas no aspecto estadístico da primeira metade? Pois un pouco que sabimos no xogo, ¿no? Está lastrado o Arsil por esas segundas oportunidades que está lle dando o rival no rebote. Ata 13 rebotes ofensivos capturou o Baxi Ferrol nos dous primeiros cuartos, chega aos 22 en total, por 10 do Arsil, e tamén pues, no tiro de 3 puntos, non? Un pobre 1 de 7 en lanzamentos desde os 6,75, un pobre 14%. Bueno, pues son dous aspectos do xogo moi importantes, que por moito que este defendendo ben e que este xogando con rapidez e con fluidez o Arsil por moitos momentos, pois, bueno, non lle deixan recrutar a diferencia. Vai comezar a segunda metade, porá en movimento o balón o Arsil. Vai ser Glomasic, a escolta montenegrina. Unha das novas fichaxes de Arsil da presente temporada. Defensa zonal en Ferrol, canasta de Traichevska, que xa está con 11 puntos como máxima anotadora do partido. Arsil que non quere deixar a Ferrol que se escape. Canasta de Jenna Allen. Moi bo movimento de Jenna Allen, non? Cortando polo medio da zona. Moi bo movimento. Agora era Nerea Liste que intentaba asistir a Glomasic. Non puido chegar a montenegrina ese pase. E o balón foise pola liña de banda. Por ahora en movimento Cristina Soriano, xa manda xogo Dimitrijevic. Xoga con Soriano, defendida por Glomasic. Moi atenta Traichevska no curto do balón, intenta de dous, non, rebote Fekir. Lanza o contraataque Baxi. Se frena Cristina Soriano, invirte o balón, vaise pola liña de banda. Errou ese pase a outra banda para Jenna Allen. A xogadora americana debería de estar xogando máis dentro da pintura, non, aproveitando esas ventajas que ten con respecto aos físicos do Arsil. Estaba coa escopeta preparada Jenna Allen para lanzar de 3 puntos, porque tamén é outra das virtudes da xogadora norteamericana. Ainda que exactamente fai máis dano no interior. Roba Cristina Soriano, levanta a cabeza, non ve a ninguén coa que pode conectar. Se frena, balón para Fekir, bloqueo de Soler. Fekir lanza de dous, se fabrica o lanzamento coa axuda dese pequeño bloqueo de Patricia Soler. E canastón de Jessica Fekir. Rouba Jenna Allen, consigue salvar Dimitrijevic. Fekir, salto entre dous. Considera Escariz, Iván Escariz, dos colexiados de Ose. Lembramos que arbitran Laura Piñeiro, Iván Escariz e Andrés Esteban. De 3, triple de Cristina Soriano, parcial de 7-0, perdón, para o Baxi Ferrol, para o conxunto local. Sí, ten que intentar pechar mellor esas opcións de tiro do Baxi se quere o Arsil pois recurtar distancias, non? Agora mesmo xa está nesa ola que se soe dicir que pode ser a ola boa, non? Para esa onda boa para escapar, ten que reducir, ten que traballar máis en defensa. Era soa Carolina Bernardeco, canastón, fixo unha finta de pase, logo unha finta de lanzamento, step back, conseguiu fabricarse o propio lanzamento. 2 puntos para máis para a portuguesa. Fekir recibe, penetra canasta, finaliza pola esquerda, esta xogada lle encanta a Jessica Fekir. Recibindo movimento, a falta persoal. Recibindo movimento, marcando moi ben o primeiro xa pase, gañando moita distancia nese primeiro pase de saída. É unha gran acción, non? Ten moi boas penetradoras nese senso o Baxi Ferrol, xogadoras con bo primeiro paso.
o exemplo este de Jessica Fekir. Sí, sempre se di que igual o xogo de Lino, de ese xogo por conceptos é un pouco complicado de asumir por parte das súas xogadoras, pero bueno, de momento estamos a ver que pese a toda a renovación que hubo tamén neste Baxi Ferrol, con esas novas 7 fichaxes que fixo este ano, pues que as xogadoras están a comprender e a expoñer sobre a pista. Tamén estamos a ollar xa un equipo moi característico de Lino López, non? Unhas ataques bastante con moita velocidade, con moita rotación constante, sempre o sacrificio defensivo como unha das sinais de identidade, con 10 xogadoras participando da rotación habitualmente. Esa foi unha das secretos do éxito anterior do Arsil no ascenso de hai 2 anos. Sí, moita calidade para facer moitas cousas, non? Eu creo que as palabras polivalencia e versatilidade son as que máis lle gustan a Lino a hora de describir as súas xogadoras, non? Estamos a ver. Hai moitos puntos en diferentes situacións da cancha. Preciosa xogada agora mesmo entre Jenna Allen e Cristina Soriano, canastón de Cristina Soriano. Preciosa acción combinativa do Baxi Ferrol. Bernardeco recibía o bloqueo de Liste, non puido culminar a acción individual. Sube rápido Dimitrijevic, esquina para Soriano de 3, pasouse Cristina Soriano, reboteou Tapcheska. Carolina Bernardeco está agora mesmo a asumir o liderazgo ofensivo, pero quizá está precipitando un pouco o xogo, non? Roubo de Baxi Ferrol, Fekir se detén el aso de 3, non había rebote, chegou finalmente Patricia Soler, pero acción tal vez un pelín precipitada. Sí, a acción arriesgada cando non tes rebote, porque as súas compañeras ainda non chegaron a darche esa seguridade, pues igual era mellor parar un pouco. 2 contra 1, contraataque, saírse de adentro. A acción de Fekir, boa acción de Cristina Soriano asistindo, o grito, ¿no?, de rabia de Fekir, porque había fora unha acción moi bela. Lamentábase, ¿no?, a xogadora canadiense, nacional canadiense, ainda que nacida en Haití, lamentábase, non, dese balón que fixo como especie de corbata, como se vai dicir. Tamén moi forte a ovación do público, a Cristina Soriano, gustoulle moitos minutos a xove xogadora barcelonesa tamén. Dá gusto ver a grada, ¿no?, con tantas xogadoras xove, tanta xuventude, ¿no?, vendo o partido. Rebote ofensivo de Jenna Allen, que suma e segue no seu casilleiro. O parcial neste cuarto sae de 14-4 para o Baxi, que non quiso deixar que transcurrise moitos minutos antes de poñerlle terra o partido. Sí, non quería ver o perico tan cerca, non? Tan preto. Tamén é a diferencia física entre os dous colectivos moi notoria. E co paso dos minutos podía acusar o Arsil, e de feito está empezando a tangibilizarse no marcador esas diferencias que existen entre os dous equipos a día de hoxe. Son dúas ligas diferentes en moitos sentidos, no físico dende logo, estamos a ver, non, que ver a envergadura das xogadoras dun outro equipo. Outro roubo da defensa do Arsil, contraataque de Dimitrijevic, está soa Irene Gali de 3, levantou o lanzamento pero non anotou, rebote de Patricia Soler, tampouco, outro rebote de Jenna Allen, e ademais agora o poderío ofensivo de Baxi Ferrol. Los rebotes están a facer que despois de 6 minutos de xogo do terceiro cuarto, o Baxi se destaque por 59-33.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xéneros... Estamos de volta. 4:34 para rematar o terceiro cuarto aquí na segunda semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino que se está a disputar no pabillón de Amalata, cun claro dominador neste terceiro cuarto. O Baxi Ferrol xa quiso sentenciar prácticamente o partido, máis 26. Balón para Margarita Moreira no Arsil. 2 contra 1 na defensa de Ferrol, consigue que o balón saia pola liña de banda. 7 segundos no reloxo de posesión para o Arsil. Veremos se sacan algo de productividade desta acción de xogo. A vitalidade, ese carácter de Margarita seguro que contas as súas compañeras, porque vimos a última xogada antes do tempo morto como que baixaban un poquinho os brazos, ¿no? Como que, bueno, sabían que o parcial era moi importante, xa, e, bueno... Sobre a bocina... Agora Bernardeco, canastón de 2. Considera que estaba pisando os colexiados. Corta o parcial do Baxi. Falta... Miraremos de quen é. De Tajchevska. De Nena Tajchevska, a escolta Macedonia. Nesas accións en balón. Que importante tamén é ter 3 colexiados. A diferencia de 2. Que ten ollos para todo. Estes árbitros galegos que tamén representan o baloncesto galego con arbitraxe auténticamente nacional de aquí, de Galicia. Falta persoal que señala o colexiado. Cambios, trocos no Baxi Ferrol, entra Mungo, Baixe Allen. Moita polivalencia de Julieta Mungo nos postos de 4, de 3, pode alternar. É unha das virtudes, non? Que no caso de que teña algunha lesión o conxunto ferrolano, pois pode combinar posicións de 1, de 2. Sí, Mungo é unha xogadora tamén con moita experiencia, desde os 14 anos está integrado en unha selección argentina absoluta. Ademais, bueno, xogou tamén o Mundial 3x3 coa albiceleste, unha xogadora de moita experiencia, que vai dar moito poso, tanto en puntos como en rebotes. Ven de estar case con 11 puntos e 6,6 rebotes na última tempada, vai ser moi importante para o Baxi. Xa foi hai 2 anos no anterior ascenso do Baxi, e agora tratando de repetir fórmula con súa compatriota Andrea Boquete. Ordea o xogo, Boquete interior para Patricia Soler. Dentro fora de Baxi Ferrol, escótase de novo a posesión. Moi boa defensa por parte do Arsil, recuperando esa intensidade do principio do partido e intentando agora pois tamén correr o que no ataque. Moi boa acción de Margarita. Moreira de 3, triple de Margarita Moreira e o Arsil de novo recurtando distancias, parcial de 7-0. Este ADN arsiliano do que le vamos falando toda a retransmisión o estamos mirando de novo. Se gañará ou perderá, pero sempre está aí, non? Ese é o que queremos ver, o que seguro que quere ver a súa entrenadora de cara ao inicio da tempada. É perfecto, non? Porque todos disfrutamos. É un dos equipos máis complexos sempre de xogar contra eles en Liga Femenina 2, é unha das virtudes do equipo de Pontevedra. Nos encanta porque é parte do ADN pontevedrés, do ADN da dirección deportiva que dirixe Lino Vázquez, es por suposto da adestradora principal Maite Méndez, tantos anos adestrando coa ilusión do primeiro día, non? Vemos sempre na súa rictus na dirección do equipo pontevedrés. Un placer sempre falar con Maite ao final dos partidos e que nos transmita a pasión que vemos nestas imaxes, non? Desde Nova Baixo está ela animando o seu equipo a que continúen. Sí, porque fala moito do baloncesto moderno, pero o baloncesto é o ABC, non? Creo que figuras como Maite pois nos demostran que sempre hai cousas que se poden aprender ao longo dos anos, pero tamén hai cousas que deben permanecer, non?
a sabiduría dela pois transmito ás novas generacións como as transmitiu as pasadas. Eu creo que é moi importante tamén que as túas xogadoras, aínda que esas renovacións ou que aínda que veñan de outros países, pois que asuman, non, ese carácter que teñen os equipos do Arsil. Margarita Moreira lle indicaba, non estaba de acordo coa decisión dos colexiados, pero o balón finalmente foi para Ferrol. Calin intentou levantar, boa axuda defensiva da defensa pontevedresa, fixeron un 2 contra 1 en axuda para deter a Calin. Taichesca, esquina con Bernardeco, está tamén mostrando moi boas cousas, e o parcial ollo que sae un 0-9 para o Arsil. Bernardeco intentou antes, non lle saía, non conseguía anotar, non tiña esa eficacia, pero agora, bueno, pues seguiu aí, seguiu bueno, pues sendo insistente, e agora ve o froito desa perseverancia. Margarita Moreira, non, rebote de Nerea Liste, consigue levantar. Gran acción de Nerea, sí. 11-0, o parcial xa de Arsil, suma e sigue. Ainda vai haber partidos, a verás. No. Reduciu a 15 a distancia. Como nos gusta ver este equipo tamén. En Liga Femenina 2, lembremos este ano, 3 representantes galegos, Mariscos Antón Cortegada, Maristas Coruña, Arsil de Pontevedra serán os representantes galegos na terceira categoría do baloncesto nacional. Unha terceira categoría, pero unha terceira categoría que ten moitas cousiñas moi boas de ver, ainda que é unha liga complicada polas viaxes, polos desplazamentos, por esa que falábamos antes, non, desa necesidade das propias xogadoras de compaxinar o deporte con outras facetas da súa vida. Pero eu creo que o que teña oportunidade de ver partidos da Liga Femenina 2 non debería de perder a oportunidade porque vai a disfrutar do baloncesto. Xa está preparada Marta Gómez, mirábamos hai un momento para sustituir a Irene Gari no caso de que a xogadora nacida en Oliva, en Valencia, a xogadora que virá con ganas porque quedou ano pasado co Zamora a piques do ascenso a Liga Femenina. E seguro que ten ganas de conseguir a celebración, non? Neste caso este ano co Arsil. De feito, xogou a final da final a 4 entre o Ozono Global Jairis, campeón finalmente da Liga Femenina Challenge, campeón da fase, o campeón da Liga regular fora o Barça CBS, na propia Alcantarilla en Murcia. Xogou esa final que finalmente se levou o equipo murciano, primeiro equipo murciano que vai xogar en Liga Femenina Andesa na historia, facendo tamén historia o equipo de Alcantarilla. Volvemos á Copa Galicia, que nos ocupa rouba, piques de roubar Ángela Mataix, ex xogadora precisamente do Ozono Global Jairis, campeona desa Liga Challenge, 2 puntos para Calin. Devolve corta con un parcial de 4-0 o conxunto ferrolano, que sae de 6-0 despois da outra canasta de Matais. Vemos que recuperou un pouco de folgos o conxunto de Ferrol. Contraataque agora de Nerea Liste no outro lado, este correcalles que nos levou ao final do terceiro cuarto da segunda semifinal. Baxi Ferrol 65, Arsil de Pontevedra 46. Voltamos nun minuto. ¡Otro Filipín!
Es el destino. Es Ferrol. Derradeiro cuarto aquí en Amalata. Continuamos coa segunda semifinal de Copa Galicia baloncesto feminino, 34ª edición xa, buscando o sucesor do Baxi Ferrol. Será o propio conxunto ferrolano. Conseguirá darlle a volta ao Arsil de Pontevedra a este partido. Vemos complicado, nunca digas que está vencido. Quen será o rival do Durán Maquinaria Ensino, que xa espera o seu contrincante na final do domingo? Lembremos, horario definitivo da final ás 12 da mañán no pabillón de Amalata. Desfrutaremos do novo campeón galego de baloncesto feminino. O tema do Arsil, intentaba Glomasic, conseguiu sacar a falta persoal de Andrea Glomasic, que está cun puntiño tan só no partido. Parece que tiña máis actividade que a súa tangibilización en puntos. Bueno, sí, supoño que costaralle, non? De momento, as xogadoras que veñen novas costaralle un pouco de adaptación. Terán que tirar as compañeiras dela ao principio, pero seguro que vai a ir para arriba e vai nos demostrar esa calidade que ten. Unha xogadora, bueno, con unha media de 10 puntos, con case 6 rebotes por partido. Seguro que tamén nesta Liga Femenina este ano co Arsilo vai sumar máis estadística. Está agora mesmo como máxima anotadora do partido Nerea Liste con 15 puntos, seguida de outra compañeira, de Bernardeco. Máis repartido, máis xogo coral no Baxi Ferrol. Cando hai triple de Julieta Mungo, Argentina. Sétimo triple para o Baxi Ferrol, que, bueno, non o tivo tan doado no terceiro ou cuarto en canto rebote ofensivo. Conseguiulle cortar esa sangría que estaba a ter o Arsil por aí, pero, bueno, que está a demostrar que o que dicíamos, non? Que ten moita calidade en moitas das súas xogadoras. Acción velocísima de Ángela Matais, finalizando a pie cambiado esa bandexa, e conseguiu sacar a falta de Cristina Díaz Pache. Esa voltaron tamén, retornaron os 20 puntos de ventaxa para o conxunto ferrolano despois dese parcial de 11-0 no terceiro cuarto encaixado. Seguro que a Lino López non lle faría moita graza ese parcial. No, pero eu creo que o Arsil se quere, bueno, ter algunha opción, ten que importantísimo que traballen no rebote, non? Que todas as xogadoras traballen aí atrás. Fabulosa asistencia de Díaz Pache. Moi inteligente, moi lista. A Nerea Liste. Por debaixo das pernas. Que miramos nesta Copa Galicia, entre as pernas. Fantástico, Cristina Díaz Pache. Esas xogadas que teñemos que poñer nas redes sociais, non? Nos highlights. Nos mellores momentos desta Copa Galicia vai pasar esa xogada sen ninguna dúbidas. Fabuloso Cristina Díaz Pache. Outro gran traballo tamén de Nerea en defensa, robando outro balón. Cristina Díaz, que buscaba de 3 puntos, non a súa especialidade. A súa especialidade son os pasos entre as pernas das rivais, poderíamos dicir. Pero, bueno, fabuloso. Nos encantou ese movimento. Claro. Bernardeco saca o balón. 7:50 para que finalice os 40 minutos reglamentarios. Recibe Glomasic. Están buscando a Nerea, pero é moi complicado. Glomasic de 3, tampouco. Rebotea Mungo. O balón xa para Marta Gómez. Boquete de 3, triple, chegou e nin o pensou. Sí, esas son as xogadas que son facer dano, non? Cando ti erras o triple, a acción seguinte, pois o rival chomete, non? Falta persoal de Boquete. Fixo como que se non fixera falta, pero os árbitros... Non colou. Sí, non. Bernardeco, diante de la... Ángela Matais en defensa, sae do bloqueo Glomasic, interior para Liste, diante de la Kranic.
fabuloso pase de Nerea Liste a Cristina Iazpache que bueno, de espaldas gañarán ou non gañarán, pero isto nos a dar unha gran semifinal. Eu creo que merecen o recoñecemento de todo o mundo. Están aí, están pelexando, están ofrecendo grandes xogadas tamén, porque son xogadoras de moita calidade. Para que o público vexa o nivel que hai en Liga Femenina 2 tamén. Fantásticas as dúas accións de Arsil, con moita creatividade. Sí, Nerea moi lista, sabe que despois dos 17 puntos que leva que atrae as defensas e as súas compañeras tamén moi inteligentes buscando os espacios, non? Unha gran xogada, un despiste tamén, se pode decir, do Baxi, pero creo que foi unha gran xogada, máis mérito de Arsil. Lomasic, 2 contra 1 na defensa do Ferrol. Recibe finalmente Liste, abre para Miriam García que estaba sola. Non, sí. Outra vez Nerea atraendo as defensas e as compañeras buscando os espacios. Triple de Miriam García. A xoven xogadora que acumula moitísimos partidos da canteira do Agrupación Deportiva Córtega. Fekir abre para Irene Gari, lanza de 3, non, rebote de quen senón, de Nerea Liste, que están todos los regados deste partido. En todos los lados, sí. A Nerea, pero que xa se ve na cara que empeza a acumular un poquinho cansancio. Ainda quedan 6 minutos, pero... Sí, porque prácticamente descansou 3 en todo o partido. Non era incombustible, pero se nota, non? Na faciana que o cansancio se está aí tamén. Pese a que é unha xogadora moi xoven, apenas 20 anos, pois tamén os xoves tamén se cansan, se toman moitos minutos. Triple de Díaz Pache, que devolve o parcial do Arsil. Non lle gusta Lino que está vendo, vai haber cambios, tanto na dirección como no traballo dos pivos. Quere intensidade, quere que as súas estén aí traballando ata o final, non? Como está facendo Arsil. Parcial de 0-10, un 0-10 ou 1-10. Tengo aquí unha pequena dúbida no marcador, pero sí. É moi implicado todo o banquillo tamén, que é moi importante ver as compañeiras como animan, como dan folgos as súas as xogadoras que están na pista. O de Maite xa sabemos que vai estar sempre aí, sempre dende a banda, pero as xogadoras tamén do banquillo tamén están animando e empurrando. Parcial de 10-0 en xogo para Barsil, que é o segundo parcial deste estilo que lle endosa o Baxi no partido. Entendo que Lino vai a ter alguna cousiña hoxe. Pero o rebote de ataque. Vai ter pesadelos con o rebote de ataque o Arsil hoxe. É unha pena que bo traballo que está a facer. Lomasic, 1 contra 1. Demasiado forzado. Que buscaba. Boa defensa de Irene Gari. Dimitrijevic, na esquina, Fekir estaba soa. De novo Dimitrijevic. Extra pas para o triple. É que o Arsil chega ata o terceiro pase. Aí no terceiro a partir do cuarto xa cando están soas as tiradoras do Baxi. Foi Mataix xa que acadou o triple. E agora hai a falta na presión do 2 contra 1 de Dimitrijevic. E Gari sobre a dirección de Arsil. Lomasic, de 2 non, rebote para Gari. A sube rápido Dimitrijevic. Está a cerrar agora o Arsil, ten que seguir traballando, tens que ir buscando esos espacios cando mete o balón dentro. E aí por onde viñeron os parciais e onde deben seguir vindo. Fixo un bo dentro fora Gari, pero non convertiu a canasta. Agora boa axuda de Mataix, que consigue roubar, balón contraataque rápido, Dimitrijevic para Gari, e 2 novos puntos para a capitana do Baxi, 77-57, máis 20, voltan os parciais. Sí. Lomasic xoga con Miriam García, man a man. Lomasic invirte para
Carla Vázquez, que entrou en pista hai uns instantes. Outra canterana do Arsil. Estaba moi ben a idea do ataque do Arsil. Unha mágoa que non entrase o tiro. Triple de Irene Gari, tampouco. Rebote de Nerea Liste. E veremos se tamén temos a posibilidade de ver en pista a Arancha Fernández, que sería a xogadora junior do Arsil, que restaría por xogar. A ver se nos dá esa ledicia Maite Méndez. Sí, está esperando para o cambio, tamén Margarita. E nos concede ese desexo. É o momento, creo Maite que Méndez. este tipo de torneos, a pretemporada está para eso, non? Para dar minutos e dar confianza, que seguro que a xogadora traballa todos os días é merecida. E seguro que estará, máis son xogadoras junior que xogan, que están participando Dinámica, co primeiro equipo sí. na pretempada, que están botando unha mão. A verdade é que é un premio para elas xogar estes minutos. E que ademais nunca se sabe, porque as temporadas son moi longas, poden pasar moitas cousas e nunca sabes cando vas ter que botar man delas, non? Para xogar, para desplazarte, para conseguir os objetivos do clube. É importante saber, para as jóvenes xogadoras, saber que se conta con elas e que se traballan, teñen esos minutos. Balón para Arsil, o ten xa Glomasic. Falta persoal do Baxi, hai tiros libres porque están bonus. O conxunto Ferrolán. É importante ver estos casi 3 minutos quinta falta, 2 minutos 42 segundos, como siga a traballar o Arsil. Estou convencida de que non sei se veremos outro parcial, pero que se vai estar aí ata o final. Primeiro dentro. Vais a dos 20 puntos de novo. Está facendo agora a goma con esa distancia dos 20. O conxunto Pontevedrés, que esta tempada vai estar nesa grupo 1 da Liga Femenina 2. Pois imaginamos que o objetivo polo menos para o Arsil será entrar na fase de ascenso. Sí, eu creo que o objetivo que busca, ¿no? Foi moi duro perder en Melilla, foi moi duro pola circunstancia da lesión da propia María, non? Unha xogadora capital para este equipo e para o vestiario tamén. Foi un mazazo anímico e, bueno, seguro que este ano, seguindo moitos do que se fixo ben o ano pasado e, bueno, cos novas fichaxes, pois vaise volver a esa fase. A lesión de Carla no mes de xaneiro, prácticamente un Arsil que estaba invicto cunha derrota, prácticamente estivo durante moitísimo tempo liderando o grupo 1, e fixo moito dano, claro, xa cando chegaron a fase tamén enseñóse a outra xogadora franquicia como fora María Lago, a porriñesa, pois evidentemente foi demasiada losa para o equipo Pontevedrés, que este ano, pois eso, intentará unha nova aventura na Liga Femenina 2. Bueno, está unhas semanas a de comenzar a Liga. Recordemos que os equipos tanto da Challenge como da Liga Femenina 2 empezan o vindeiro día 1. O da Liga Femenina Endesa ainda lle quedan 15 días, e día 5 o Arsil comeza a Liga por recibindo o Club Baloncesto Almería. Vai ser unha boa pedra de toque esta semifinal da Copa para ese primeiro partido, para conseguir esa primeira vitoria na casa. O Club Baloncesto Almería, dirixido por Alex Gómez, que é tamén dos favoritos para conseguir acadar o ascenso. O ano pasado tamén nese grupo 1 de Liga Femenina 2 estivo moi arriba todo o ano. Vai sacar Moreira de liña de fondo, convertiu os 2 tiros libres o Ferrol, pasa de campo Bernardeco mandando co balón, mandando movimento as súas compañeiras. penetra Glemacic, non pode ser, rebotea Fekir, contraataque do Ferrol, que o detén, marca a xogada Dimitrijevic, ordena as xogadoras, recibe Fekir, combina con Allen, fantástica asistencia no corte de Allen a Dimitrijevic, que sendo tan pequeniña, pois no poste baixo combinou esta xogada. A veces pequeniña pero lista, non? Que o que hai que ser. A piques de roubar Fekir, pero estivo moi atenta
Margarita Moreira. Margarita de toda intensidade, conseguir que non salvara o ataque. Se esticula, anima, unha xogadora, bueno, eu creo que importante para este tipo de equipos, non? Nada Amburela, na Mariña Lucense, e moitos anos xa en Pontevedra, Margarita Moreira. Para dentro, Margarita, 2 puntos. Moi ben. No último minuto xa 8-4-6-1. Victoria do Baxi Ferrol. Falta persoal a última antes do bonus do Arsil. Porá o balón en xogo Allen. Creo que, bueno, bo traballo, teñen que estar contentas as xogadoras do Brasil, sabían que ia a ser complicado, levaba moito tempo sen chegar a esta opción das semifinais, elas sabían que, bueno, que era un premio tamén ao bo traballo feito nas fases previas. Eu creo que foron un digno rival, non, para un Baxi, e un digno rival para todos os que estamos aquí a disfrutar do seu baloncesto e da súa aposta polo xogo polo seu xogo. Disfrutamos do partido independentemente da categoría dos equipos, da categoría na que militen, porque os 4 equipos e os 6 que forman parte do baloncesto galego nas competicións FEP son de categoría os 6, perdón. Os que estiveron hoxe na pista da Malata e os outros 2 que xogaron a fase previa da Liga Femenina 2. E imos ter unha gran final, Nos últimos segundos do partido, Soriano para Dimitrijevic de 3, outro tripla máis da Serbia, que coloca o tanteo en 89-61, que aínda se vai mover, non se move o marcador. Chegamos á final desta segunda semifinal da Copa Galicia coa victoria do Baxi Ferrol. Partidazo que nos ha gustado, nos ha encantado. Perfecto. Coa entrega do Arsil, co bo facer do Baxi. Cristina, o domingo temos un partidazo na final. Temos gañas, temos un día para saborear o que acabamos de ver, ¿no? Para bueno, sentirnos ledos do baloncesto que imos poder ver ao longo da temporada dos equipos de Galicia, con expectación para ver esa final. Eu creo que imos ter 2 grandes rivais en frente. Supoño que o favorito será o Ensino pola categoría e pola calidade, entidade físico das súas xogadoras, pero eu creo que o Baxi tamén ten esa, bueno, o feito de xogar na súa casa, o feito de ser o vixente campeón, vai dar folgos para ser un digno tamén rival e quen sabe saber a sorpresa ou non. Pois Cristina, moitísimas gracias pola túa participación neste partido. Mirámonos o domingo. O domingo. Co aplauso primeiro do Arsil e a continuación do Baxi Ferrol nos despedimos. Nos vamos a tomar un descanso merecido despois de 2 partidos intensos de narración e os citamos para o domingo. Lembren, ás 12, a finalísima entre Baxi Ferrol e Durán Maquinaria Ensino. Foi un placer pola miña parte e que teñan moi boa noite e sigan disfrutando do baloncesto femenino en Galicia. Moi boa noite. ¡Otro Filipín!
Es el destino. Es Ferrol.